a entrada dos malladores para empezar a malla, amenizados por os trasnos de Doade. Aí están, venga campeóns! Van iniciar coa malla a pedra, que é a forma máis tradicional e máis antiga na que se facía a malla. Os mollos puxéronse no palleiro despois de haber traído as vacas o carro cheo dos mollos. Despois baleirouse o carro, encheuse, puxéronse o palleiro para facilitarlle as cousas unha vez que comecen eles a traballar. Xa se vai colocando Lola, a muller da casa do patrón, auténtica heroína que vive os actos participando a tope, dando todo. Aí temos a Lola e vai comezar a malla a pedra. Eu podo mallar. Eu podo coller un. Se viñera vestida adecuadamente. Que pena. Non deixamos entrar a nadie aquí con Que pena e que dolor. Que pena, próximo ano, señora. Outro ano de vir vestida. Que pena, porque además días sí que quería facelo. Como vemos, hai participantes que están desexando, porque claro, son traballos que realizaban antes e que estaban moi acostumados a facelo. Incluso a xente demanda e pide traballar. Bueno, mellor é que tiñan que vir todas estas cousas de volta. Aí están. Este a malla a pedra, vai saindo o gran. Aí facendo todo o proceso. Para sacarlle o primeiro gran e ademais, como dicía Lola, está ben maduro e está saindo perfectamente. E agora coño un pau e bátelo contra a pedra neste caso. Aí imos seguindo todo o proceso para conseguir comer o panciño que nos vai dar ese gran. Rudimentaria e dura de mallar, porque imaginarnos todo o día na eira, presentador de lixo, pois desta maneira. Tamén daqui de Lalín, amigos da casa do patrón, e que están todos completamente implicados neste proceso, con toda a súa enerxía, compartindo con amigos e participantes e escoitantes e espectadores. Aí seguimos.